A seguinte historia está baseada en feitos reais. Pinto, mira como veño, cago en Dios. E lle chegou a cantar aquela canción do grupo Corllos, o Chen y a Jara. Con ese gorro pareces un duende de mentira. Raimundo, ponos o último. Oi, que me cago en Diosa, me estades tocando os huevos dunha maneira. Coviñas, a última é cando se morra, non me jodas. Dice penúltima. Ni última, ni penúltima, ni hostias. Arriando que quero cerrar. Oístes, falando de morrer. Se nos pos outra, eu son capaz de resucitar a un morto. Anda carallo, lambón. Como non resucites ti, que non che queda máis co espírito. Mira, Raimundo, vouxo demostrar, ó. E Lázaro resucitaste almonimente anfetis dois de la recurgencia. Cría eleixón, Cristo eleixón, a volar. Mira, Raimundo, aí o tes, Son como Jesús de Nazaret, tío. Cando lle dixo a Lázaro, levántate e anda, eu fago volar. Eso non é nada, Coviñas. Ou non te acordas do que lle pasou a Cachón? Cachón, sendo novo, era máis borracho que o viño. E de unha talanguera tan grande que agarrou, quedou por morto. E xa estaba no velorio, metido na caixa, cos olliños tapados que a cera. E a medianoite pasou a familia cos cafés a preguntar se querían poncho ou coñá. Vai o Cachón, levántase da caixa e di: eu tamén quero coñá. Buah, se ves as vellas todas escaparon correndo. Algúna delas tardou máis dun ano en volver outro velorio. A puta calle, hostia, que indei de morrer eu para de aguantarvos. E por certo, que morriu xa? Chuco da Ponte. Daquela vamos a tomar algo velorio. Ah, non. Ca. Eu aí non vou. E esa teño ya xurada, non lle dou nin o que cajo. E logo? Tendo 20 anos marchei pa mercante. E cando vin de volta aos 5 meses, encontrome que a moza preña de hijo la gran puta. Que, por cierto, é viuda. Veño, vamos igual. Que non, home, que che dixo que non. E cando eu dixo que non, é que non. Xa non terei cartos, pero teño palame, Anda, carallo. Ai, Dios mío, como pudo levar Dios a este valiente? Valiente fillo de puta. Joder. No río Chuco da Ponte, co boa persona que era. Ai, Dios mío, non somos nada. É verdade, non somos nada. Pois ela ahora ainda menos. Carallo, peime. Quen é? E que máis é? É que me preñou ese hijo la gran puta. É viuda. Boas noites, Mari Carmen. Te acompaño el sentimiento. Gracias. Acompáñate no sentimento, de verdad. Logo, estaba enfermo. Levaba 4 meses na residencia. Fíxolle Deus 1000 favores. Sufriu moito. Mais sufrín eu. Agora acabou o sufrimento para todos. Ai, eu vou a por agua. O que menos contaba aquí hoxe era contigo. Dentro da tristeza que teño, dechesme unha boa alegría, Ti ponte aquí a pé de nós que xa te facemos máis levedeira a pena. Así que marcha xente, séntome que agora non estaría ben visto. É xente a falar igual. Guapa. Ai, Pinto, como és? Ainda está o finado quente a ti con estas cousas. Deixa de beber, anda. E logo ti porque pensas que me tirei a bebida. Estás como unha regadeira. É que vais a ti agora.
tan boa moza, tan nova como és. Se necesitas axuda, aquí tes un amigo. Home, pois agora que o dis, podías virme axudar a guardar as cousas do finado no baúl? Eu non hai poder. Claro que vou. Coviñas, quedes ti solo que eu teño que axudar a americarme. Non armes, Ti tranquilo, chaval. Se sabes que eu son formal. No estaba muerto, estaba de parranda. No estaba muerto, estaba tomando cañas, ley, a mi amigo Marco Antonio. Le dijeron sin problemas, vamos a dar una visita, Choco da Pontón. Joder, amigo. Corpo presente. Hoxe aquí e mañá a Lacha. Me cago en Dios. Eu tamén quero coñar. Coviñas. Que che dixen que eu tamén quería coñar que este muxiu me move frisona. Coviñas. Me cago en Dios como cachón. Tens que perdonar, pero puxen os teus calzóns. Coviñas.